Acabo de ver unha cousa que dei pampa. Que esta idea da autodestrucción cultural foi como... Estrenou o Instituto Cervantes unha exposición onde un paisano, que non me acordo do nome, ni me importa, díjolo de corazón, e alimentou unha intelixencia artificial co texto de Don Quijote de la Mancha e con outros textos de Cervantes, e ti agora vas alí e a intelixencia artificial crea novos textos que serían como un Quijote ecofeminista. Eu quedo espantada. En serio, por que temos que coller a cultura, a memoria, o pasado, e quitarlle o seu contexto, sacalo dai, e facer unha cousa agora nova, ecofeminismo, que a min este xogo de palabras xa me daría para 2 vídeos, pero xa vou calar. Pero, Dios meu, a xente dáse conta do autodestructivo que é, e da falta de respeto, porque eu aquí xa o falei, Rosalía, pero podes dicir, Galicia, dirá a xente, polo cu a Galicia, porque isto pódeno dicir. Pero agora collemos unha obra mestra, universal, e facemos o tonto. Non, o tonto. Eu non sei quen é este señor, seguro que está máis preparado que ti. Non sei para qué. E creamos textos que nos encaixen no presente, deformamos a obra, arrancámola do autor, porque é isto, sacamos já o autor, non daquelo, e precisamente porque eu lín un artigo e falaba de como autor e lector, que si teñen que ver, que si non teñen que ver, pero que comedia é esta? Non, eu pregunto, que comedia é esta? Só eu, unha ninguén, son capaz de ver e a falta de respeto que hai por nós, en serio. Para min, é esa autodestrucción cultural. Pero se o pos en contexto, eu que viña falando de risco, para ver como non? A xeración nós, pensaban o mundo desde Galicia, decíanse orientalistas. Se fósemos ao budismo, se fósemos a ese orientalismo, non? É que a mí non me dá a vida para buscalo, pero é que isto dixo eu que xa o dixo risco seguro. No budismo, en xeral, na culturas da India, xa non vou dicir religión, senón esas filosofías orientais que estaban sempre tocadas pola religión, dame igual, non, dame igual. Se podemos cajar polo Quijote, podemos facer calquera cousa, sí? Pero no budismo a autodestrucción ten que ver coa imposibilidade da persoa de buscar a verdade. Non, e se afondamos neste pensamento tan humano e ancestral, filosófico, sí que eu creo que estamos nun momento no que as persoas, e ademais o artigo fala varias veces de performativo, no que as persoas viven tan no superficial, tan alleas ao esencial e ao humano, e que esa incapacidade de buscar hoxe a verdade, de crear hoxe, porque crear hoxe non nos separa da nosa historia, do noso pasado, e a cultura ten que ser unha continuidade. Ten que haber unha continuidade cultural, non é
coller o que temos e estar desfacendo niso? Pois eu creo que hoxe as persoas dóense sen saber que o que se doen é da súa incapacidade de buscar a verdade, de buscar ese sentido existencial, individual e colectivo tamén. Hoxe, tal como avanzou a sociedade, e collemos os avances para autodestruirnos. Esta idea de separarte do pasado, coller todo, sacalo do contexto, facer cousas novas, fala da incapacidade de creación no sentido máis esencial, que ás veces és ti sendo creativa, creando un discurso propio, buscando o sentido da túa vida. Sí? Ese nós que di Risco, que non estaba falando de Galicia, estaba falando da vida. Ese nós, sí, que busca unha forma de estar no mundo que faga sentido con quen ti és, co teu contexto e con onde ti vives. Por exemplo, cando falo de Risco en Galicia. Mas agora vaite a España e verás que isto é representativo desa realidade, desa incapacidade de crear. Cando ti ves a decadencia artística, porque a hai, non, porque di ti és unha ninguén, eu non son unha ninguén. Porque eu vexo hoxe esta arte, unha banana pegada nunha parede, sí, un palé, unha señora que se arrastra polo chan facendo cousas con pintura, que é unha decadencia da creación, é unha decadencia intelectual, fai case desde un autoodio, pero moi esencial, moi humano, desfacer aquel pasado, aquela creación real, xogar con ela, xogar co que simboliza, porque agora temos que facelo ecofeminista. Non temos que facelo ecofeminista. A creación humana, o ser humano, como ser cultural, a cultura como a forma ca que te relacionas co que te rodea, como intelectuais que somos, non porque fomos á universidade, saí dai, prendedelle lume aos títulos, aos mestrados e ás teses, porque non vos serviron para nada. Como intelectuais, porque somos seres racionais, temos que ser quen de mirar a historia, sí, e para proxectarnos ao futuro, crear hoxe. Crear no sentido esencial. Eu, vou no dicir, e dame igual, porque poden vir aquí 16 catedráticos, dicirme, señora Random de pacotilla, cale, pois non me dá a gana de calar. Isto é unha decadencia humana, esta idea que eu levo anos dicindo, estamos ante o fin da civilización, estamos. E isto non é unha persoa que se lle foi a cabeza. Isto é unha persoa que se montou unha película e foi ao Instituto Cervantes e estes, vamos facer unha cousa espectacular. Que ven sendo, falando mal, cajar por esa obra que dicimos defender, que é unha obra mestra da literatura universal. Eu, de verdad, quero seguir aquí isolada cos meus pensamentos, cos meus libros, cos meus michiños. Eu non sei se é lucidez o que teño ou se é un fallo meu desa, iba a dicir evolución, non, de que eu non encaixo nesta involución cultural e intelectual que
que non ten xeito. Non ten xeito. O Quijote é co-feminista. Vou estender a roupa e facer cousas de señora random de pacotilla que se me chama desde os altos estamentos. Mirade, o día que caiades desas mesas, deses despachos de catedráticos e desa cousa, o día que caiades, o golpe de lo levar moi gordo. E ainda o problema é que nos arrastrades a todos. E vou volver falar disto, porque a idea da autodestrucción cultural non é algo, é unha idea que filósofos veñen nomeando, pois ao mellor xusto desde finais do XIX e principios do século XX, pero xentiña, hai que botarlle o freno a isto, porque imos, eu non sei onde imos á merda. Falando mal, porque como eu non son filósofa nin intelectual, pois teño frases así de filosofía barata de imos á merda. Ois, pero imos motivados. Imos motivados e aplaudímoslle ali ao señor este que xa non mirei quen é, a min que me importa. A min que me importa unha persoa que dedica a súa vida a pensar como sacar unha obra mestra do seu contexto histórico, arrancarlle ao autor e facer unha comedia, unha performance, un atentado contra a cultura. É que é-me insoportable. Ás veces é-me insoportable.